Xa están en terra os 34 tripulantes do pesqueiro con base en Marín, Playa Pesmaruno, apresado polos guardacostas arxentinos cando pescaba presuntamente dentro da súa zona económica exclusiva. Se a posición satelital confirma a infracción, a empresa podería enfrontarse a unha multa de ata 500.000 dólares. Cristina Terceiro. O buque marinense Playa Pesmaruno xa se atopa amarrado no porto de Comodoro Rivadavia na Patagonia Arxentina, onde quedará retido. Con el chegaron os 34 tripulantes da embarcación, na súa maioría galegos. As autoridades arxentinas acúsanos de pescar ilegalmente dentro da zona económica exclusiva, de ter as redes desplegadas e máis de 320 toneladas de peixe nas súas bodegas. Unha infracción que, de comprobarse realmente, podría supor unha multa de máis de 500.000 dólares. Agora deberán agardar unhas horas máis para ver o que revela a posición satelital. O apreixamento do Playa Pesmaruno volveu tensar as relacións entre o sector pesqueiro galego e a Arxentina.